noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Este fin de semana llega a Ferrol el quinto Festival de Ilusionismo Porta Máxica, donde veremos actuaciones no solo en el Teatro Jofre, sino en las calles, en centros sanitarios. Queremos conocer todos los detalles de lo que nos depara este fin de semana, por lo que esta noche nos acompaña el director del festival Porta Máxica, Martín Varela, que tenemos el placer de tenerle esta noche para que nos cuentes todos los detalles. Martín, un placer y muy buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Llega de nuevo la quinta edición de este Festival de Ilusionismo Porta Máxica, después de unos años estando en stand-by. El último fue en 2022, ahora llega en este 2026 con más fuerza, si cabe aún. Pois eu creo que sí, porque, bueno, Porta Máxica comezou no 2018, foi un proxecto que mimamos moito dende o principio, que, bueno, digo que comezou en 2018 porque en 2018 foi a primeira vez que fixemos o festival, pero levábamos soñando co festival moito tempo, non? Todas as grandes cidades e todo, bueno, todas grandes cidades e pequenas cidades, medianas cidades, casi todas as cidades de España teñen festivais de maxia e en Ferrol non o había, non? E entonces, un pouco, pois a título personal, eu, tamén a asociación, o colectivo máxico Lorca and Juliet, aquí da cidade, unimos forzas para montar este festival e este soño que é Porta Máxica, que xa levamos 5 edicións, parece increíble, sí. Cinco ediciones se van a cumplir ahora, por tanto, ¿va a haber alguna diferencia con respecto a las anteriores ediciones en esta ocasión? Pois mira, hai unha diferencia fundamental, que era unha cousa que tanto na edición do 2018, do 2019 e do 2022, tamén a que fixemos no 2020, que foi un pouquiño máis pequena polo tema do COVID, sempre estuvemos circunscritos ás datas de Nadal, sempre foi no Nadal. Entonces, tanto, bueno, a maioría das edicións foron sempre 2, 3, 4 de xaneiro, máis ou menos, estábamos aí de teloneros dos Reis Magos, pero sempre estuvemos aí. E tiña eu moitas ganas de sacalo do Nadal, non porque... non por nada en concreto, sino o Nadal xa é moi máxico de por sí, xa hai moita maxia, hai moita programación, hai moitísimas cousas que facer, e eu tiña ganas de un pouco separalo por darlle entidade ao propio festival, pero tamén por poder salir dos espacios pechados, por poder sair á rúa. Ainda estábamos un pouco de broma, non? Que parece que a previsión meteorolóxica para esta fin de semana... Es lo que iba a decir, justo en Navidad dices, a lo mejor llueve, pero esta semana yo creo que lleva ya unas cuantas en las que la previsión de lluvia es todos los días. Sí, sí, a verdade é que sí, pero bueno, nós ainda mantemos a esperanza de que de repente nos inventemos un xogo de maxia para controlar a climatoloxía e que non chova este venres, especialmente que cando temos unha actividade de rúa aquí no cantón. ¿Habrá un plan B o algún otro objetivo? ¿La magia va a continuar si llueve en cualquier otro lugar? ¿Cómo vais a gestionarlo? Totalmente. Ademais, bueno, contamos con unha gran variedade de magos que podemos comentar de seguido si queres, pero teremos plans B, teremos outras opcións, sobre todo porque o único condicionante que temos é o que é este venres ás 5 da tarde, que ven un mago de Madrid, Caíto, que é boísimo en maxia de rúa, entón a rúa é o seu hábitat, digamos, e xa estamos pensando en algunha alternativa en caso de que se confirme a previsión de choiva, pero bueno. Como decías, la programación comienza el viernes, vamos a ir posteriormente hablando de cada una de las actuaciones que se van a llevar a cabo, pero como decías tú, podemos decir que hay magos internacionales, locales, de diferentes procedencias, hay de todo un poco, pero la parte gallega tiene un peso importante. Sí, bueno, no, totalmente, e a parte ferrolana ainda máis, porque isto sempre, eu sou moi patriota, verdad? Ainda falábamos agora antes de empezar a comentar, non? Que, claro, que Ferrol é un sitio fantástico. Eu son moi patriota, dende que me fun de Ferrol a estudiar a Santiago e despois a Madrid, tamén estuve en Madrid, pois cada vez como que lle collín máis cariño, non? É o típico que é terrible, pero que cando perdes as cousas e cando máis as valoras, non? Entonces, aí decía, jolín, pero que eu estaba aí, que me levaba 10 minutos ir a tal sitio, que iba camiñando a tal, eso era unha maravilla, non? E entonces eu creo que ese componente, sobre todo como é un proxecto que naceu tamén dende a asociación do colectivo máxico Lorca and Juliet, que é unha asociación que creamos no ano 2010,
e que, sobre todo nos seus primeiros anos de vida, tamén por circunstancias vitais dos componentes, non? Non é que haxa 300 magos en Ferrol, pero bueno, pois sí que nos xuntábamos 7, 8 magos que regularmente e a través das redes de distribución que teñen os concellos, que teñen as asociacións de veciños, pois fixemos dúcias e dúcias de actuacións por toda a comarca. Entonces, eso foron uns anos moi ilusionantes, porque ademais de que todos tiñamos, pois, eu daquela estaba estudiando, había magos máis maiores que xa tiñan os seus traballos e demais, pois sempre intentábamos reservar un oco para percorrer Ferrolterra de arriba a baixo. Bueno, coñecemos máis sitios dos que nos imaginamos indo así ca asociación. Entonces, ese componente de Ferrol sempre é moi importante. E despois tamén, para min, é moi importante desde o comezo brindar espacios para as novas xeneracións, non? A xente que está comezando e que está buscando escenarios, pois que teñan o seu sitio en Porta Máxica, non? E aquí vai no haber, porque temos a Magic Mateo, que é un rapaciño que aquí ha estado neste plato. Pois Magic Mateo, que xa o coñecedes moi ben, pois vai estar tamén no festival, vai estar no Teatro Jofre, e despois tamén temos a un rapaciño que aínda é un pouquiño máis novo, que ten 15 anos, Simón, que é de Fene tamén, pero bueno, tomámolo como Ferrolterra tamén, adoptado, e tamén vai estar facendo o seu espectáculo. Lo que está claro, por tanto, que la magia llega desde bien pequeño a uno, sí, ¿no? Sí, sí, bueno, claro, a min encántame, porque eu agora, claro, voume facendo maior, porque a min hai moita xente que me dice, ai, que te vin actuando cando eras moi pequeno, eu empecé a actuar con 10 anos, non? Con 10 anos. Sí, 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 aí fixen as miñas primeiras actuacións, e despois tamén, pois, recorrín todo Ferrolterra 50.000 veces de arriba a baixo, en todos os sitios onde me chamaban, ali iba a actuar, a verdade que con moi bos recordos, e agora xa teño 30, cumprín 30, non? Entonces, bueno, xa é a maior parte da miña vida dedicada a isto, realmente, non? E claro, é super guai ver como hai relevo xeneracional, non? E como dende moi pequenos e pequenas, que o que necesitamos é que haxa máis magas. Es lo que te iba a preguntar, creo que en el cartel tan solo se ve una mujer en compañía con otra persona, non me acuerdo exactamente ahora. Bueno, temos a dúas personas, a dúas mulleres, unha é Valerie, que venden de Francia, que son Eric Lantan e Valerie, un dos dúos que eu tuve unha ocasión de ver e de disfrutar cando eu era pequeno e era desta xente que disfrutas moitísimo vendo, porque como casi son sacados de outra época, non? De maxia, de grandes ilusións, con aparicións, desaparicións de persoas, viaxes, unhas cousas increíbles. E iso lo vamos a poder ver? Vámoslo poder ver na gala do Teatro Jofre, que vai ser este sábado, sí. E despois tamén temos a unha maga que ven de China, que Juan Zeng, Violeta Zeng, que xa leva uns anos afincada en España, ten moita relación con España, pero que vai brindar tamén o seu espectáculo tamén sobre o escenario do Teatro Jofre. Entonces, bueno, temos dúas magas, polo menos, algo é algo, pero necesitamos máis. ¿Cuál es el artista o la artista que más ganas te entra este año de poder ver aquí en Ferrol? Pois mira, pois a verdad, o sea, parece que vou facer así un comentario de que dá bien, non, de manual, pero realmente casi que che diría que o mellor é a combinación de todos, porque, por exemplo... Has sabido salir moi bien, por non decir a quen máis, a papá ou a mamá. No, pero sí que é verdad, pero bueno, mentiría se non dixera que levo, como todas as edicións de Porta Máxica, invitando a Violeta Zeng, e ninguna das datas estaba disponible, e este ano sí. Es que le pillaba a la mujer un pouco lejos. Claro, e este ano sí que pode estar, non? Entonces, bueno, estará en el Teatro Jofre. Moita ilusión de que estea na gala do Teatro Jofre, sí. E despois, bueno, a mí faime moitísima ilusión que os rapaces novos se apunten a un bombardeo, non? Entón, que estea Mateo, que ademais é super profesional, como prepara o seu espectáculo, como ten clarísimo o que quere facer, pois é unha delicia traballar con el tamén. Simón, que o animamos aí tamén, vai facer un espectáculo en colaboración con Juan Vidal, que tamén é un dos magos de Ferrol, que é profesor e mestre e que leva moitísimo tempo dedicado tamén á maxia, compañeiro do colectivo máxico Lorcan Julit, e estes dous, Simón e Juan, van facer un espectáculo no Mercado da Magdalena, que tiñamos moitas ganas de facer unha cousa tamén no Mercado, e será o sábado pola mañá, e o van facer eles xuntos. Entonces, bueno, como que temos aí un pouco de todo, non? De todo, pero no solo en el mercado, en las calles y tamén en los centros más sanitarios. Sí, efectivamente. Aí, a verdade que, mira, de todos os anos de Porta Máxica, eu sempre estuve actuando, presentando a gala. Este ano non vou estar no Jofre, eu. Vas a estar de espectador, sentado. Exactamente. Bueno, traballando, tamén se digo. Vou estar, probablemente me toque estar de residor, me parece a mí, pero bueno, pero disfrutando tamén do tema.
tema, non? E este ano sí que cambio un pouco as tornas e eu vou ser o que vai a actuar, que o levamos facendo dende a primeira edición tamén, visitando o Complexo Hospitalario Universitario de Ferrol, que temos moitas ganas de volver para facer maxia ás nenas e nenos que por desgracia pois teñen que estar ali, pois polo menos supongo que son de los mejores espectadores, ¿verdad? Bueno, total. Sin menospreciar a ningún otro. Sí. Bueno, teñen unha competencia, que son outro sitio que vamos a ir, que é o Centro de Maiores, claro. porque o Centro de Maiores son También, fans eso también es verdad. Sí, no, e nos chamas constantemente, de feito, estes anos, no, que claro, Sí. collimos esa seguidilla, non, de estar indo no Nadal ali a facer un espectáculo para eles, pois seguíamos co tema de vinde, cando vides, nos chamaban, non, constantemente. Entonces, bueno, sí, é un público moi especial, é un público que convive coa ilusión dun xeito diferente ao resto, non? Entonces, é moi agradecido. Destacan que este Festival de Ilusionismo está dirigido a todo el público familiar, pero realmente, ¿qué público? ¿Quién puede ir a disfrutar? Pois, mira, eu cando empecé nesto da maxia, non, sí que observaba unha cousa que é unha constante que aínda continúa, que parece que temos a idea preconcebida de que a maxia está dirixida aos nenos, non? As nenas e os nenos, os máis pequenos da casa. Pero realmente non é así. Entonces, eu sempre digo que o guai destes festivais de maxia, de Porta Máxica neste caso, é que concentramos nun mesmo sitio a profesionais expertos en diferentes disciplinas, porque dentro da maxia hai moitísimas disciplinas. Por exemplo, que estuvo na primeira edición de Porta Máxica, Caíto, que é un mago que venden de Madrid, que é experto en maxia de rúa e en maxia infantil. É como un neno grande. Señores, apunten, empezamos, por lo tanto, Caíto el viernes aquí, en el centro de Ferrol. Vai estar no Cantón ás 5 e algo da tarde. Estábamos hablando de las previsiones de lluvia. Aquellas personas que están interesadas en asistir, ¿dónde pueden enterarse en último momento si va a haber algún cambio? Bueno, pues a ver, o sitio onde sempre actualizamos a información como máis fresca é nas redes sociais do festival, Porta Máxica, en Facebook, máis Instagram tamén, e na página web portamáxica.com. Aí sempre temos todo actualizado. E todas as actividades son gratuitas, a excepción da gala, que creo que costa 6 euros, o sea que tampouco é gran cousa, quixemos poñer un precio moi popular. Se quere democratizar la cultura, por tanto. Exactamente. Bueno, é que queremos que empapar, non, Ferrol. Eu, dende o principio, teño este discurso, que Ferrol é unha cidade que necesitamos ilusionarnos a nos mesmos, non que a cidade que temos, porque é unha cidade que vale moito, na que se vive moi ben, que temos que reivindicarnos máis. Es un buen embajador de la ciudad tamén, entonces, por lo que veo. Bueno, total, eu, de verdad, teño os meus amigos fritos xa, porque deixa de falar de Ferrol dunha vez, porque eu sempre o defendo, non? E a verdade é que a xente de fora que traio aquí, os magos que veñen visitar a cidade, recordo David Sousa, un mago portugués que quedou bueno, de feito casi non chega a ensayar o teatro o ano que deu, porque decía, a ver, esta cidade é que preciosa, sí, que lle gustou moito. Te he interrumpido, estábamos hablando de ese tipo de público a quien va dirigido, hablaste de ese primer espectáculo, Caíto, experto en maxia infantil, é como un neno grande, de feito, eu estou, a ver, Caíto, temos que organizarnos, vámoslo pasar genial, o sea, é o que me digo, bueno, pues veña, pues vamos tal. Pero despois, claro, na gala do Teatro Jofre especialmente, non? Porque aí sí que é un espectáculo que creamos específicamente para este festival, é dicir, esta combinación de magos é única para aquí, para Ferrol, non? Entonces teremos a Eric Lantan e Valerie que veñen dende Francia e que fan grandes ilusións, como decía antes. Teremos a Violeta Zeng, de China, que fai unha maxia super delicada, que solamente utiliza as súas mans, un número inspirado na súa propia cultura chinesa, non? Que a música nos invita a pensar neso, o vestiario tamén nos traslada completamente un número precioso do que levo namorado moitísimos anos. De feito, ten un número máis novo, pero eu lle dixen que quero que faga o da árbore, porque é precioso. ¿Entre magos os contáis los secretos? Eso sí, eso cando vayamos comer e cenar, pues algo sale, tenemos que compartir. Sí, no sé si en pero el no mundo... todos, non te creas. Me imagino, o sea, que creo que cada uno tendrá aí su secreto que se lo deja... Pero bueno, en xeral levámonos moi ben, en xeral colaboramos moito, porque ao final é unha disciplina como moi entusiasta, non? Entonces, a nós mesmos tamén nos ilusiona compartilo, entonces eso se dá sempre. E un pouco por rematar, pero bueno, na gala tamén teremos pois a maxia do Magic Mateo, que vai facer algunha cousiña relacionada con mentalismo, con participación de público, que vai estar moi chulo. Teremos tamén a Joshua Kenneth, que é un mago da Coruña, aínda que non o parece así co apelido, non? Pero bueno, ten orixe inglesa.
e que está percorrendo todo o mundo, é daqui do lado, pero está percorrendo todo o mundo, festivais de todo o mundo cun número precioso, con burbullas de xabón, que é un número precioso tamén. Entonces, bueno, ao final... Estamos hablando de una gala de bastante nivel. Sí, sí, e ademais para todos os públicos super variados, o sea, que vai ser unha hora e pico de entretenimento sin parar. Creo que decíais que en esta gala va a haber sorpresas, ¿me puedes adelantar algo sin romper la magia? Bueno, ao final tamén van ser sorpresas para min, porque sempre pasan cousas que un non espera, non? Pero bueno, sí que este ano sempre queremos reservar un espazo do festival para recordar a memoria de Lorca and Juliet, deste dúo de magos de Ferrol, que moita xente de Ferrol e de fora de Ferrol os coñece, pero unha gran parte da nosa cidadanía os descoñece, non? E foron un dúo de magos que, bueno, faleceron xa os dous, e que recordamos a súa memoria, especialmente nesta gala, porque eles tamén, igual que Joshua, pois percorreron todo o mundo facendo as súas maxas, non? De feito, a súa autobiografía é Desde Ferrol e por el mundo, non? Entonces, digamos que a propia gala vai ser Desde Ferrol e por el mundo, porque imos percorrer o mundo descubrindo estas disciplinas, sí, sí. Que supone este festival para Ferrol? Pois, eu creo que un pouco redundando no que falaba antes, no? Pero que é como unha inyección de ilusión, porque, por exemplo, pues vamos visitar tamén o Centro Cívico de Canido, visitaremos tamén Caranza, é un pouco como repartir os nosos poderes máxicos ilusionantes por toda a cidade, que creo que é algo que lle ven moi ben a Ferrol e que lle fai moita falta, non? E que, afortunadamente, a Concellería de Cultura do Concello pois confía en apoiar, digamos, unha arte escénica que moitas veces está un pouco deixada de lado, non? Sempre falamos de teatro, de música, incluso tamén falamos de danza, non? Ainda que se fala un pouco menos e tal, pero a maxia sempre está relegada como un espacio secundario, e, sin embargo, aquí se pon no escenario principal da cidade, se pon de gala, nunca mellor dito, e traemos ao fronte pois unha disciplina que ademais é como é moi interesante porque é o que falamos todo o rato, que é para toda a familia. Entonces... Que momento de todo el fin de semana esperas con maior ilusión? Pois, a ver, eu teño moitas ganas, ademais, porque eu dou uns anos a esta parte, a xente que máis me coñece xa o sabe, hai moita xente que non, pero eu compaxino, digamos, as producións como mago e as miñas tarefas como produtor. Entonces, hai outras cousas na que traballamos con outros artistas, en outras disciplinas e demais, non? Entonces, para min sempre poñerme a facer maxia é como reconectar co meu neno interior, co cal teño moitísimas ganas de visitar o Centro de Maiores de Caranza e teño moitas ganas tamén de visitar o hospital, non? Entón, esa parte faime moitísima ilusión. E que realmente todo, porque tampouco é tantísima programación como para non poder repartir a ilusión que teño por todo. Pero, bueno, é sempre verdad que o que facemos no teatro pois é moi especial, non? ¿Cuál es el objetivo? ¿Qué es lo que buscáis que sienta el público con vuestras actuaciones? Pois, a ver, realmente é como... é como se tuveramos a ocasión de demostrar que a maxia ten moito que dicir, que a maxia ten moito que transmitir e ten moito que impactar na xente, non? A maxia pode ser risa, pode ser emoción, pode ser ilusión, pode ser moitas cousas, e en Porta Máxica vaise ver todo eso, non? Entonces, eu creo, para min eso é o máis interesante. Vamos a hablar de cómo está estructurado todo el fin de semana para que la gente se entere bien de todo lo que tienen preparado. Comenzamos el viernes, día 8, y lo llaman así, empiezan con magia solidaria, y se van hasta el Chuf, o sea, comenzáis ya en el Chuf, en el Arquitecto Narcide. Exactamente, aí visitaremos as nenas e nenos que están hospitalizados, que moitas veces nos dá, non é que nos dé a rabia, non? Pero afortunadamente son moi pouquiños, entonces é casi como un espectáculo. A que hora va a ser eso, más o menos? Eso vamos a estar ali sobre, de feito vamos facer primeiro o espectáculo, imos cambiar aí un pouco, porque sempre nos intentamos adaptar, evidentemente, para molestar o mínimo posible o desarrollo das actividades destes centros. Entón, imos facer ás 11 da mañá o que vas contar despois, que é o Centro de Maiores. Exacto. A unha imos visitar o Eso, vais a la residencia de mayores de Caranza, después vais para allá y después de nuevo a las 8 de la tarde volvéis a Caranza con el espectáculo de magia. Sí, efectivamente, antes facemos o de Caíto, que vai ser ás 5 e algo aquí no Cantón, e despois imos a Caranza de novo con Joshua Kenneth, que vai presentar o seu espectáculo unipersonal, tamén de entrada gratuita,
Estos, habláis del Centro Cívico de Caranza, pero creo que están en obras, entonces hay que concretar vamos a ver cómo están. Nada, sí. En las redes sociales, como decías, se irán avisando de todos esos cambios. Y llegamos al sábado 9, comenzamos en el mediodía en el mercado de la Magdalena. Que eso nos fai moita ilusión, imos estar aí na plaza central do mercado, un pouco tamén por dinamizar un dos espacios da cidade, non? Nos que se crea comunidade e ambiente e que nos ilusionan moito estar. E van a estar aí Juan Vidal e o Meigo Simón facendo un espectáculo para os que veñan a comprar ao mercado. Y si hablamos de comunidad y ambiente, tenemos que hablar del barrio de Canido, que es la siguiente parada. Exactamente. Nos, dende o principio do festival, si ben sempre visitamos Caranza, tamén sempre visitamos Canido, porque son dous sitios que nos acollen cos brazos abertos sempre e con unha ilusión tremenda. E, de feito, están celebrando os mallos en Canido. Exacto. Mesmo falamos para casi integrarnos na programación dos mallos. Entón, o final do Inventa unha flor, que fan ese sábado, vai ser pois, a actuación do ilusionista Xalleiro, un mago tamén moi novo que venden de Santa Comba e que vai facer o seu espectáculo aí no Centro Cívico. Y finaliza con ese broche de oro, con ese gran espectáculo en el Teatro Jofre. Exactamente, aí nos poñemos os mellores traxes, vimos todos elegantes para facer a gala Lorca and Juliet. Será a las 8:30 de la tarde aún, a día de hoy. La gente que está interesada puede hacerse con sus entradas. Exactamente, quedan entradas, están a venta en ataquilla.com e, como sempre, na taquilla tamén na taquilla física do Teatro Jofre. Para todas aquellas personas que estén dudando, que digan, no sé si ir, si no, ¿qué hago este fin de semana? ¿Por qué? ¿Por qué les dirías que no pueden perder esta oportunidad? Bueno, pois porque a primeira vez en cantos anos? En 4 anos que volvemos facer Porta Máxica, oxalá poidamos seguir moitos anos máis. Necesitamos que veñan, porque sin o público isto non ten ningún sentido, evidentemente, e eu creo, eu sempre digo o mesmo, non? Que se atrevan a un pouco facer un plan diferente, vir ao teatro, ir aos espectáculos que temos nos barrios, vir ao mercado e demais, e que descubran a un mogollón de magos e de magas super interesantes. Lo que está claro, que no se pueden perder este fin de semana marcado por la magia, un fin de semana mágico. Martín Varela, un placer tenerte esta noche aquí. Esperemos que el tiempo permita que esas actuaciones se puedan hacer en la calle, porque si no, el mago de Madrid a lo mejor no está dentro de su terreno si se le cierra... Si non poñemos un paraguas, ya se verá, como sea. Que vaya lo mejor que se pueda hacer. Muchas gracias. Muchas gracias. Y también gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, la 90.6. Que pasen una feliz noche.